Unha das preguntas máis repetidas que máis me facedes diariamente é se dou comido, se todo o que teño na miña horta é para consumo propio ou se o vendo, porque vos parece que é demasiado para dar comido todo. Pero eu vou a dicir o truco. Se teño que facer unha empanada, o normal sería botarlle pimento e cebola, pero eu, se nese momento teño un puerro e teño unha chayote ou teño un pepino dulce que non está ben madurado, isto é o que lle boto á empanada. Utilizo nas comidas as cousas que teño nese momento para utilizar. Eu non sigo, digamos, os cánones da receta tal cual. Eu o que fago é utilizar e optimizar os recursos que teño na horta. A empanada non se fai con puerro, faise con cebola. Bueno, pero a empanada vai a estar riquísima igual e eu estou aproveitando o que teño na horta e a empanada aseguro vos que vai a quedar de rechupete. E non, para todas as que me preguntades, non vendo, porque xa sei que moita xente compraríame de grande gusto, pero non vendo.